Representantes dos concellos da comarca participaron en Boiro nos actos de celebración do Día Internacional das Persoas con Discapacidade, onde aproveitaron para reivindicar un trato igualitario para as persoas con distintas capacidades, acompañando usuarios e usuarias de Amicos. Estiveron alumnos de centros escolares, familiares, monitores e autoridades. Amicos conmemora o Día Internacional das Persoas con Discapacidade nun multitudinario acto en Boiro. Baixo a organización de Amicos, os actos desenvolveronse na Praza de Galicia. Ali os usuarios e os rapaces dos centros escolares participaron nunha serie de xogos deseñados para que os alumnos se puseran na pel das persoas con discapacidade. O Día Internacional das Persoas con Discapacidade celébrase o 3 de decembro dende 1992. Coincide co aniversario da aprobación da Convención dos Dereitos das Persoas con Discapacidade por parte da ONU, unha das convencións que foi máis rapidamente ratificada por un maior número de países. Malia que as conciencias foron cambiando, todavía queda camiño por percorrer para lograr a igualdade. Cambiou moitísimo a concienciación desde que nos nacemos, desde que Amicos naceu, cambiou a concienciación. Fai falta que a xente estea moito máis consciente das persoas, que é unha persona con discapacidade, que non a desan diferente, pero tamén é verdad que temos que estar luchando seguido coa administración, con todos, porque, a ver, son persoas que realmente o necesitan. Pois é iso, que hai que estar a luchar, bueno, iso só sabemos. Eu creo que cada vez penso que temos que luchar máis. Home, a verdad que sí, espero que agora, co conselleiro que temos, que nos prometeu que nos iba a mellorar as cousas, eu penso que sí, doulle un voto de confianza, ou se que é o Día da Discapacidade, que confío en él, e de feito... Dous usuarios da Asociación Amico, Sarai e Miguel, deron lectura a un manifesto diante do Concello de Boiro. Nel reivindicaron o seu dereito a seren tratados con total igualdade. Porque somos uno más. A mí no me gusta que me miren por los meus defectos, sino por aquello que sé hacer. No evento tamén participaron representantes institucionais de varios concellos do Barbanza, como Boiro, A Pobra, Rianxo, Ribeira ou Porto do Son. O anfitrión, o alcalde de Boiro, Juan José Dieste, tomou a palabra para lembrar a obriga das administracións públicas para promover a igualdade das persoas con discapacidade. Hoxe, con motivo da conmemoración do Día Internacional das Persoas con Discapacidade, os representantes institucionais da comarca do Barbanza queremos manifestar todo o noso apoio aos cidadáns e cidadás con discapacidade, ás súas familias e ás entidades que traballan pola integración das persoas con discapacidade. Centro residencial, centros educativos, centro de día, centros ocupacionais, unidades de atención temperá. Comprometémonos a seguir apoiando ás entidades que traballan polas persoas con discapacidade, copiar fundamental da integración das persoas con discapacidade. Solicitámolle aos poderes públicos e á sociedade no seu conxunto a necesidade de tomar conciencia e adoptar medidas transformadoras que garantan a igualdade. Como é habitual todos os anos, o acto finalizou coa xa tradicional solta de globos azuis por parte dos asistentes, unha espectacular marea azul destinada a pedir un ano máis un mundo máis equitativo e solidario para as persoas que conviven coa discapacidade.